Hola, bons días. Bueno, con ela vamos a compartir uns minutos neste espacio que saben vostedes que chega da man de FEMUPO, espacios radiofónicos pola igualdade. Hoxe, bueno, pois dende a MEI TUI nos van falar do seu novo proxecto, un proxecto de prevención da violencia de xénero no ámbito veciñal. Bueno, contanos un pouquiño, en que consiste? Pois nada, a partir do confinamento, ocurriu nos que teníamos que facer algo, porque moitas mulleres quedaban nas casas cos seus agresores. Entonces, ante un posible novo confinamento, vistos os datos que temos na nosa cidade, o que se nos ocurriu para poder previr unhas novas situacións de violencia é facer un proxecto de prevención da violencia de xénero no ámbito veciñal, que consiste na elaboración e difusión de información dos números de teléfono. O que fixemos foi preparar 500 cartéis informativos que vamos a colocar nos diferentes edificios a través das comunidades de veciños, nos locais culturais das parroquias, así como tamén nos establecementos comerciais que queran participar nesta iniciativa. Son uns cartéis onde aparece o teléfono de violencia muller, o teléfono de información, os números de emerxencias da Policía Local de Tui, así como outras ferramentas que pon a disposición a Xunta de Galicia para que as persoas que sufren violencia de xénero estén informadas. Bueno, uns carteles nos que se recollen distintos teléfonos onde se pode chamar en caso de que se sufra violencia de xénero. Oye, dades un dato aquí realmente arrepiante, ¿no? En Galicia as chamadas ao 016 durante o estado de alarma aumentaron un 73%, que é unha auténtica barbaridade, ¿no? Os datos meten medo, o sea, Galicia é a quinta comunidade en incremento de chamadas ao 016, un 73%, unha barbaridade. Foron en abril 8.700 chamadas, en maio 8.400. Os teams de Galicia, ademais destas chamadas ao 016, recibiron 5.465 consultas. O teléfono da información á muller, 1.800. O sea, realmente temos un problema moi importante, porque a parte boa é que as mulleres estamos empezando a pedir axuda, pero isto é a punta do iceberg. Vemos que hai moita necesidade de información e de axuda ás mulleres que sofren moito violencia de xénero. Entonces, estos datos, xa te digo, son escalofriantes. Temos que... Sí, dime, perdón, dime. Nada, o outro día, cando mandaba información, pues mandeiche un mail con información do proxecto que estamos facendo, falaba de 35 mulleres asasinadas. Bueno, pois xa levamos 37 e foi ao longo desta semana. É unha barbaridade. Estas cifras, o sea, nesta sociedade é unha auténtica vergoña. Que 37 mulleres sexan asasinadas por súas parellas ou exparellas, di moito desta sociedade. Temos que cambiar moito todavía. Bueno, temos que decir que aí e algo que hai que repetir moitas veces, está o teléfono de violencia de xénero 016, que é un teléfono anónimo, gratuito e que non aparece reflectido na factura, vostede pode chamar e non aparece. O teléfono da muller, que é 900-400-273, tamén teléfono anónimo gratuito. Por suposto, emerxencia 112, policía 091, Garda Civil 062, a Policía Local de Tui e outras ferramentas como o asesoramento xurídico que ofrece a Xunta e unha aplicación, verdad? Sí, esas son as armas cos que contamos aquí na nosa comunidade as mulleres vítimas de violencia de xénero. Todo o mundo que presence unha situación de violencia ou quere información sobre como proceder ten que porse en contacto con algún destes teléfonos. Así mesmo temos outras ferramentas, como ben comentabas, son que o asesoramento xurídico online é gratuito, que iso é moi importante. E ademais tamén contamos coa aplicación Escape-P, que é unha aplicación tamén anónima, gratuita, e que queda oculta no teléfono móvil. Entonces, hai moitos recursos. O que temos que facer é unha gran labor de divulgación de todos os recursos que temos neste momento na nosa comunidade para que as mulleres se sintan seguras de denunciar e de buscar axuda. Unha labor tamén de informar que hai amparo, que non vai a estar sola, verdad? Que unha vez que deu o paso vai a haber quen axude. Sí, tanto asociacións como a nosa, a través dos CIMs, dos servicios sociais dos concellos, da Xunta de Galicia, toda a rede que hai de axuda ás vítimas de violencia de xénero están activas e pódese pedir axuda, hai moitos medios. O que pasa é que temos que facer tamén unha labor de divulgación deles, que sexan accesibles.
é moi importante, tanto as persoas que son vítimas de violencia de xénero como as que non o son, porque moitas veces, o que comentaba, de facer hincapé de que as comunidades de veciños se impliquen na detección da violencia de xénero. Pois a veces presenciamos actitudes ou accións un pouco violentas, escoitamos golpes, insultos, gritos reiterados, choros de menores nunha vivenda, e non podemos facer oídos sordos. As vítimas sofren en silencio, pero a violencia de xénero non é silenciosa, pódese ver e oír. E aí é cando as persoas tamén temos que ter formación en como podemos axudar a esas mulleres a dar o paso e pedir axuda. Por iso é importante que as persoas coñezamos os recursos, ou simplemente o teléfono de atención á muller, ou chamar o 016 e comentar, oye, que no piso do lado está pasando isto, que podería facer, como podo axudar? Moitas veces o único que temos que facer é acompañar, o sea, ofrecerlle, decirle a esa persoa, se necesitas axuda, eu estou aquí. Non fai falta tan grandes cousas, simplemente unha labor de apoio e información. Bueno, pois decir que neste caso este é o asunto do que falamos hoxe, esta campaña de prevención da violencia de xénero no ámbito veciñal, porque tamén nós, os que non a sufrimos, pero estamos ao redor dunha persoa que a sufre, temos moito que facer e podemos facer, e diso se trata, de concienciar a xente. Anabel, algunha cousa máis? Non, de momento, que creo que con este proxecto temos para rato. Temos outras campañas, como foron os contos ecoeducativos, que seguimos traballando neles, e agora tiñamos prevista, po día do 24 de outubro, que é o día da biblioteca, estrenar a nosa biblioteca itinerante Violeta. Sí. Pero por mor das medidas do COVID, ademais, vamos deixalo un pouco, vamos alialo un pouco, porque non queremos que sea moi conveniente poñelo en marcha polo momento. No, pero bueno, momento temos varios proxectos encaminhados. Bueno, pois nada, vos desexo moitísima sorte nesta andaina con todo o traballo que estades facendo e terá reflexo aquí naturalmente na Radio Municipal de Tui todos os proxectos da Meitui. Oye, pero espera, Anabel, aquí hai un dato que me acaba de chegar que tamén é sorprendente. Hoxe estás de cumpleanos. Sí, sí, hoxe estou de cumpleanos, sí. Pois iso, felicidades, oye. Te quedache parada a decir, que me va a decir este, ¿no? Que dato me va a ayudar? A ver, que dato, os datos que me dan de violencia de xénero non son vos, estaba preocupada, ai, Dios mío, que pasou agora? Non pasa nada, simplemente que estás de cumpleanos. Oye, felicidades, que teñas moi bo día. Moitísimas gracias, Juan. Vale, bueno, pois seguiremos falando de todos os vosos proxectos e todo o que leva de adiante. Gracias, ata logo.